Banana, banana. Non quero banana. Ui! Parece que salín onte de noite. Espérate. No. Hola, ¿qué tal? Pasa, isto é Recuncho Gamer, saúdos de Iago Gordillo. Imos co último vídeo desta temporada, tamén última persoa que pasa polo sofá do Recuncho Gamer nesta temporada. Trátase de Fátima Pego, cantante da Orquesta Panorama e tamén comunicadora que podes ver en televisión e tamén nas súas redes sociais. Con ela falaremos da súa etapa nintendeira, que tivo fai uns anos, e tamén pois saldaremos algunhas contas pendentes que tiñamos do Benidorm Fest. Non eran as taxogueras únicas con cousas, senón tamén aquí pois unha cousa de slow-mo, bailes, Ledicia Costa, en galego, cosas así. Nada, quedad aquí uns minutiños e vedes de que vai a cousa. Vamos alá. Fátima Pego, moi boas. Moi boas, que tal? Benvida a Recuncho Gamer. Moitas grazas, un placer estar aquí. Eu que non son moi gamer, pero sempre está ben aprender. Bueno, pero estamos aquí tamén para o tema este de un pouco de normalizar que, aínda que ti non lle des a videoxogos igual actualmente, tes lle dado en algún momento, hasta incluso creo que pillaches unha consola, así que empezamos por aí. Pois ti pillaches unha Nintendo DS. Sí. Teño aquí, trouxena, Teño aquí a miña Nintendo DS, trouxenche máis cousas, pero teño a Nintendo DS que ainda collín onte. E esta foi a primeira que realmente foi miña de decir, vou ter unha Nintendo... Pagada con teus cartiños. Sí. E a verdade que dei moito uso, foi un descubrimento, pero sí que non foi unha nena demasiado videoxogueira, pero sí. Porque Nintendo é bastante uso. Claro, eu son unha persoa que Nintendo, ata agora a Switch, que ten un pouquiño dos anos, Nintendo pouco eso, de robarle a miña prima unha cousiña e demais. Nintendo, algún xogo que lembres así en concreto de que te has xogado? Podese dicir que os tiña pirateados, algo? Isto xa os rapans viñeron fai semanas, así que... O sea, non son a innovadora en isto de piratear xogos. Tardaches un minuto menos a sacar o tema, con pirateo, pero... Non piratear nada, pero naquele momento non tiña eu cartos para andarme comprando xogos. Entón tiña un mal amigo que nos pirateaba. Mira, tiña... Naquel momento, bueno, os típicos de Mario Kart, Mario Bros, Mario Party, todos os Mario que existen. Sí. Despois tiña un que, onte, o sea, actualizando memoria, porque fai do 2008. Sí. Pois vin que había o Brain Training. Sí. Que daquela época estaba super de moda porque era como de inteligencia desto para estar aí, a ver cal era o teu, o sea, que idade mental tiñas. Entón canseime de xogar a ver si me, non sei, actualizaba un pouco. Despois o profesor Layton, que era así de búsqueda de tesouros e esas cousas. Había cousiñas interesantes. E que estás citando xusto todos os que falamos fai 2 semanas de xogos en familia de tal, creo que era o pai de Lara, dos nosos compañeros, que dicía, pois, pillou primeiro o Brain Training, logo o profesor Layton, e creo que o seguinte que iba a decir era un de abogados tamén, que o Ace Attorney, que era... Eso non sei. Tiñas que buscar probas de xuizo, pero tamén un pouco así profesor Layton polo estilo. E tiño o Atari tamén. Bueno, o recopilatorio de recopilatorio de maquiniñas e tal. Sí. Pois, bueno, antes da Nintendo DS, comentabas antes de comezar a gravar, que tamén tiveras contacto cunha consola. Sí. Na razón familiar. Sí, eso era de meu tío, tiña unha Nintendo 64, non? Sí. A mítica, son caixón, un naco así tremendo, e resulta que foi un verán que tive unha lesión moi grave nun pé, pois o típico, tens que estar sentada no sofá todo o verán, eu tiña 10, 12 anos ou así, e entón, e ora como retemos esta rapaza aquí no sofá, julio, agosto e setembro, pois meu tío trouxo a Nintendo 64, tiña callo no dedo, o sea, paseime toda a Nintendo 64, o Mario para arriba, para baixo, e a verdade é que dou unha vida. E tamén había un FIFA. Sí. FIFA 98, debía ser. Pode que saia a Raúl ou algo así, se estaba a caixa ainda así. Non sei, pero eran así. O sea, daban a patada así. Sí. Literal. Pois, creo, mira, esa segunda persoa que menciona os FIFA, pero que claro, aquí falamos de xeracións, dixeronme o FIFA 2008. Non, 98. É que hai xente moi nova que ven aquí, Fátima, somos da quinta, pero... Non, somos xa unha señora. Entón, mira, vou che poñer aquí, estos son xogos de Nintendo 64 que se poden xogar desde a Switch. Vale. Se queres fedear, a ver se hai algún que che soe. Ai, que bonito este mando. Porque, mira, por exemplo, hai un aquí moi mítico, Banjo-Kazooie, non se sona. Ese non me soa. Bueno, Super Mario 64, este sí. Ese sí, este non.
Este tampouco. Zelda, sí que me sona a leyenda de Zelda. Mario Kart 64, eso tamén. Metíamonos na furgoneta da orquestra, claro, que a Nintendo DS podía las conectar. Sí. E entón íbamos na furgoneta da orquestra daquela, e íbamos xogando todos ao Mario Kart, metíamonos unhas palitas de Mario Kart. Iso, non hai, eso sigue agora, de levar, non leva ninguén consola. Sí, hombre, pero ahora o sistema en panorama é pantalla de televisión individual. Vale. E entón vai cada un, o sea, temos Xbox, temos Playstations, temos de todo, e despois fan liguillas de FIFA, por supuesto. O sea, montanse cada pifostio no fondo do bus que flipas. O sea... Porque claro, ahora que a Switch tamén ten eso de conectar entre varias, e tamén hai xogos, creo que pa 8ª vez e cousas así. Bueno, Pokémon, que a mí xa me pillou un pouquiño xa nunha edad na que non me interesaba moito as maquinitas e estas cosas. A mí tampouco os Pokémon te crees ti Non me atreve. E se non Mario Party sí que me soa. O Golden 007. Se quer botamos un Mario Kart. Mentre comentamos cousiñas. Mi má tiña que haber xogado antes. Para practicar. Vou dar un penísimo aquí, Do 96, tal vez. Do 96, bueno. Entón, decías eso, que te deslava... Bueno, tío, a quen pillas aí? Son Peach, de siempre, sí. Bueno, pues tuvo que pillar outro. Peach, que aí donde a ves así toda pija, corría que flipas. O sea... correrá, porque... Corre. Eu non entendo como vai un kart co peso do Bowser, sen querer facer gordofobia nin cousas desas, pero é unha cuestión física. Xa verás. Primeiro tramo de circuito, se queres, xa? Venga, sí. Este parece... asequible. Sí, curvaderito, logo, non hai dúbida, curvaderito. Vale, non lembro como era acelerar. Eu tampouco. Será no A, No A, frear co B, sí. Vale, vou. Vou como unha abuelita, pero vou. Vale. Xira. Hai que darle co joystick de arriba, creo que para que vire. Co joystick vale. arriba, sí. Espérate, que xa me boto fora. E o derrapar era co cheque que queda no dedo índice, pero vale. non ten moi claro de rápido. Non vou arriesgar. Vou intentar acabar a carreira e con eso xa me dou por satisfeito. Que é eso? É unha bomba? Eso non había na miña época. Eso é un turbo, creo. Un turbo? Antes teño que coller, pensei que era unha bomba. Creo que como co X, co de arriba. Vale. Dos carros que dan na... ¡Ay, que non pillei! Que vergonza, Bueno. Dios mío, peña, voy... Ni de coña. Buah. Sabes o que dinde que é mellor tomar froita, non? Un platanito, non me des platanito, non quero platanito. Banana, non quero banana. Ui! Pepa. Cago la mar, Parece que salín onte de noite. Vaya princesa un pouco atrofiada. Jolín, iso quería adiantarse. Non sei. Ei! Me cago na mar, Selena. Non me reventou viva. Estoy dando botóns, non funcionan aquí. Me vas tirar un rayo outra vez? No, rayo tiro ti. O tiño eu? É como era? Co de arriba. Toma. Eso. Os rayos sigue estando. Logo hai bombas polo camiño que non son miñas, Vale, sí. O sea, a froitería que dixe por aí, sí. Que non faches? Era unha cuncha, ai, a ver. Ai, a tes. Pero espérate, hai mapa, que non vexo mapa. Ui, agora meti o turbo. Espérate. Princesa con turbo. Tes dos turbos máis, creo. Vale, espérate. Pero quero puñarme dereito porque vou... Yuhu! Aí vai, que te vou pillar, me cago la mano. Estou agarrando puncha. Ti tes punchas tamén, Tú ves ser punchavisión. Sí, espérate. Al huevo. Ai! Y ahora... Espérate. Anda. Hostia. Na línea de meta! Non me lo podo creer. Moi ben. É a carreira máis cutre da vida e acabo gañando. Mira, pero cumpre non é isto, biches, no último segundo. Pero armas a tope aí de... E veía a cuncha no último microsegundo, Pues É que a veces os últimos eran os primeros. Vou quitar... Non, sí, esto... Sigo Mario... O sea, non quitarme tú. Mario que ten moi bo os cards que xogan iso, que normalmente tocan mellores cosas que van para atrás que os que van diante. Pero un pouco de gracia tamén para que vayan un pouco nivelado. Si non, xa non ten gracia. Xa que vas diante, gaña o... Un poquinho de emoción. Currátelo. Bueno, non tan mal.
Claro, eu te dicir, entón, o da consola disme que hai unha cousa así moi pro. Pasa que as veces poñense co fútbol, non hai xente que tira da consola, non? Porque onte creo que había Champions. Non sei se estaban... Sí, eso vale, xa está. Sí, o sea, se non é o FIFA dun sitio, o FIFA... É FIFA do... Non, sí. E fan liguillas, pero ademais desto de que vamos aí viaxando, cada un vai coa súa peli, o seu libro, o que sea, e de repente, unha gritadeira ali detrás, que, bueno, e sí, ao final. É unha forma de levar o tempo e de que, o que te digo, é moito friki, moito friki, pero aparte de que se poñen ali horas e horas, eu digo, non vos dades conta de que levades 4 horas aí enganchaos, aparte en movimento, cas curvas, porque non é estar no teu sofá tranquilo, non é frena, non sei que. Digo, non sei como non vos mareades de estar aí 4 horas, cos ollos fijos, ou dous que se move, parada, non sei que, déxame pasar. O sea, é un nivel de... que non se enteran, ademais, de nada. Bueno, eso, ahora en verán época alta da Panorama, pero en inverno tamén tes esa vertente, non sei se reportera ou, bueno, comunicadora, ao final tamén que... Sí, é un pouco o que aparece. A mí ao final gustame a comunicación. Entón, de reporteira gústame porque me gusta a maxia do directo, eso, o típico, ademais en Galicia é super divertido porque como os galegos somos moi retranqueiros e moi de nunca sabes por onde te vais a ir, pois para min a maxia do directo un pouco é esa, sabes, de que se te atravesa unha señora e che di calquera cousa, entón tens que sair do paso e ese xogo a mí encántame. Unha reportaxe, pois, para min é un pouco máis dentro que cabe aburrida, porque xa sabes como vai a ser, tens que programalo todo, pero os directos de televisión informativo, entretemento, que a mí gustame máis incluso o entretemento, a parte máis cómica, un pouco máis desenfadada, para min eso ten algo que é super adictivo. No, aparte, eu entibo, claro, porque cando te vexo por redes sociais e demais, máis claro que igual o tipo de contido que acabas dando, que normalmente é un tema de moda, de demais, ou aparte de outras cousas, eu non son o target, digamos, porque aparte eu son coqueto menos 10, o sea, no brain training sarían menos 10 de coquetería, de idade mental, pero sí que tens unha forma de comunicalo que, bueno, ainda me quedo un pouquiño a ver que pinta ten e demais. Logo, aparte, logo que andas pola leira adiante e demais, pues xa... Sí, como he visto, é un pouco random que se dio. Pero sí que, o sea, eu noto e valoro eso de ese toque de ganas de comunicar ou de contar as cosas de unha maneira máis... Sí, ao final penso que dun xeito como me gustaría que me contasen a min, de ti a ti, e de unha forma pues, cercana, sin andar con moita maquillaxe de cousas, porque ao final, non sei, nun mundo no que todo o mundo che quere vender algo ou che quere enganar ou todo o mundo ten un interés, ainda que o teñas, porque obviamente moitas veces faz pues, publis ou o que sexa, pero sempre dende unha realidade, dende unha verdade que penso que é o que mellor chega a xente. Logo, o tema de... o tute físico que as xiras de Panorama en concreto, que aparte xa non é... O sea, xa calquera orquesta seguramente é un tutazo, tal. A nivel de preparación física, iso, imagino que o tedes bastante traballado ou mirado ou que hai que facelo porque senón quedas no camiño entre aspas. A ver, igual hai quen non, porque hai xente que pues, ten, como todo no mundo, sabes? Es decir, hai o típico que non se prepara nada e dá o do 0 ao 10 en 5 e hai os que temos que ir pasiño aí preparándonos e eu son desas. Entón, eu sí que estou todo inverno pois indo ao gimnasio e tal, para, digamos, non perder a forma física de todo, porque ves de estar a un nivel moi alto de aguantar, pois eso, 3 horas en puro cardio, porque entra, sal, sube, baixa, corre, cámbiate, canta, é dicir, é un nivel de estrés físico e mental moi alto, entón procuro non baixalo moito, xa teño actividade pois, na tele e tal, e físicamente igual. E despois eu teño unha lesión de cadeira, que iso implica que aínda me teño que coidar o triple, porque senón non hai corpo que o aguante. Entón sí que hai unha preparación para poder empezar, digamos, a un nivel xa aceptable, porque senón é que os primeiros días queres morrer, porque son 3 horas aí pim, e se ves de non facer nada, pois queres morrer.
E este ano a xira ten algo que ver a inteligencia artificial, parece moi entender polo título. Tour. Vale. Sí. Igual non foi moi sutil. Sí. Digo hashtag No, dixemos, Tour. Vai que andarnos con caralladas. Como ves o da IA cousa desta? Porque tamén está en todo, está en videoxogos, ahora está en xiras da Panorama tamén. Está en xiras da Panorama. A ver, mentre non me dé a oportunidade de cantar dende a casa, pois tampouco me interesa. No, a ver, está claro que é algo que chegou para quedar. Eu todavía ainda estou aí como asumindo hasta que punto nos vai afectar, porque eu penso que ainda, estamos vendo as orelliñas o que vai ser o mundo daqui a uns anos en canto a toda a tecnoloxía. Que penso? Pois a verdade é que me dá un pouco de medo, porque penso que sí que hai sectores nos que pode facer, non sei se moitos favores, pero tamén pode facer moito dano. Moitas profesións que poden chegar a verse afectadas. Entón, penso que está ben, todo o que sume avances está moi ben, pero tamén hai que ver como non sei se lexislar, se chamarlle regular. Sí, regular. É dicir, regular ata que punto, porque as cousas como todo na vida podense utilizar para o ben e para o mal. Entón, penso que sempre que se utilizase para o ben, se tivésemos a garantía de que todo o mundo iba a utilizala para mellorar a nosa vida, pois benvida sexa toda a inteligencia artificial do universo. Pero bueno, tamén hai que, moitas veces o típico, pois cando saen vídeos con a cara de Miley Cyrus, que non é Miley Cyrus dicindo unha barbaridade, ou de espida, ou non sei, entón eso sí que me dá medo, digo, se algún día aparece unha cara miña por aí dicindo unha barbaridade e despois tes que ti facer un esforzo por dicir eso non era eu, non. Sí, pero, Eso dá un pouco de medo. Estás dando un punto. O problema é que estás empleando moitas veces as IAs para cousas que igual non é onde había que poñer o foco, porque para as cousas estás usando moito para cousas creativas, para música, para imaxe, para demais, que aí vese moito que já sabías, pero igual para outras cousas que se podían automatizar, plan, que se faga a lavadora só e demais. Non se pon tanto fincapé. Non se pon tanto, claro, ao final, claro, que non me lembro quen fora, que era un Twitter, que era unha persoa, se ilustrador e demais, que, claro, é iso o que acabo de comentar. Pero igual, eu o que quero é non ter que andarme preocupando de andar pendente de lavar, de non sei que, de tal, e ter máis tempo para crear, que ao revés, que me anden creando por min, para que ao final só me queda a rutina de tal, entón, sí, bueno. É certo. Hai cousas que... Cale, non me lembro a serie esta mítica, Black Mirror. Sí. Pois Black Mirror é un exemplo moi claro de como se pode utilizar, había cousas de Black Mirror que decías tú, ¡buah, que ideaza! Sabes? E despois, claro, enseñábanche a parte negativa de cando esa ideaza se empleaba mal ou cando se lles iba das mans. Entón, pois, claro, aí está eso que, de momento, como ainda é un bebé, digamos así, ainda non sabemos ata onde vai chegar e que consecuencias pode ter. Bueno, tes aí, se queres, aproveitamos un momentinho para sacar as maquinillas, porque ahora se che vou mandar para o desafío de Sonic, así que... Vale, unha game... Que opinas disto? Que opinas disto? Eu creo que esta divina. Non me digo, isto ten que ser de alguna máquina de... Eu isto creo que pillei en Portugal. Pode ser. Non sei se era en Fátima, non sei onde, que isto, bueno, ensinamos a veces para a cámara. Sí. Quería ver porque antes funcionaba ainda. Oxe, creo que xa. É unha original block game, que basicamente un sucedano de Tetris, que aparte super complicado porque ten 4 botóns para rotar. Pois onte encendina e funcionaba, pero de feito ainda andaba por aí o andaba un pouco gastado, pero ese tal. E isto é unha Game Boy, pero non. Isto era de Game Boy de pobre. Game Boy de pobre. Só ten un botón, non ten dous. Só ten un botón, e se te fixas, eso aí, para os que están vendo, hai como unha intersección, 4 rúas. Entón, tío, que tiñas era que cruzar sin que te atropelasen. En iso consistía o xogo. Sí, porque estos son como, creo que eran as Game & Watch, que eran unhas de Nintendo que eran así como en dólar, como Nintendo DS, pero así, que tiñan como pintado xa unha cousiña e logo aparecen as cousas xa nos puntos que corresponden co fondo tal cual, que son del LCD. Pues sí. Pero logo o deseño é imitación completo de Game Boy. Claro, é unha Game Boy de pobre. Sí, sí. Xa, total. É dicir, non sei se... Non ten papilas, non ten papilas. Pois estas son as miñas reliquias, sí, me puxen a pensar. Bueno, pero, é curioso, claro, bien se xa que a piratería por diante hoxe, entón todo... Sí, xa, todo pirata, sinto por Nintendo que comigo non gano. Bueno, sí, pero esta sí. Nintendo non ten problema. Non creo, por eso digo, non creo que necesite... O da piratería non vou aquí defender, pero obviamente
fastidias menos a Nintendo que igual a xente que está sacando esos videoxogos pequeniños, tal, que os hai que apoiar. máis videoxogos en galego, así, vou soltar por exemplo, en aleatorio. Sí, pois sí, porque para que os nenos consigan o día de mañá falen galego, teñen que ter galego desde en todos os ámbitos, aí andamos intentando. Tempo agora para ver se Fátima Pego e quen de botar a Grande Amore dos 30 segundos de posición. E se non, pois a ver en que posición queda neste desafío de Sonic, última participante desta temporada. Estame correndo o tempo, No, imos tranquilo, non, como estamos cas alegacións. En 30 segundos xa pasou, o sea, neste tempo xa había... Neste pasou. Vas ver que non é moito. Eu creo que, o sea, un tempo que dis, ben, de 40 para baixo, está ben. Se non, tamén sigue estando ben. O sea, pasalo a primeira que queda fase... Quen foi o peor? Pili Pampín. Pili, canto tempo chilego? Minuto 50. O todo bueno, non vou rir que o mi... Río agora, a ver... No, Pili, con todo cariño. Teño cento da xente que vides aquí. Cando queras ti, veña, desafío Sonic, Fátima Pego. Vamos! Parece que hai moitos anellos. Anellos non importa, que no, vale. rápido. Vale. Con ter un xa vas tirando. Moi ben. Camiño arriba sempre aquí mantén dereita, mantén dereita. Como dereita? Mantén. Bueno, eches mini truco, vai. Estás ben. Vale. Oye. Creo que estás en 34. Casi 35. Pasa que en 35 mallaos está Dani Castro, do representante do BNG. 34-95. O sea, está moi ben. Sí. Estás, a ver, vamos a repasar. Grande Amore está de primeiro. Segundo, Eric, un rapa transquilo, sí. Está de segundo, con 32 e pico. Creo que un dos rapantes, que o teño así fresco, creo que fixo 33 e algo. E xa estás ti, cuarta con 34-95. E así queda a clasificación finalísima, con Pili Pampín pechando, varios representantes de UK nestas últimas plazas, con tamén Sonia Méndez e Camaño Meixeiras por aí. Despois do 10 ao 5 temos varios representantes políticos, aos que se suman Touriñán no posto número 9, Hiden no 8 e Shaquín de The Rapants, e entrada de Fátima Pego na cuarta posición, moi boa posición, que queda a un paso do top 3, que sigue sendo o dos últimas semanas, con Xama, Eric do Pazo e Nuno Grande Amore, que chegou e encheu. Tan mal, Tempazo, moi ben. Aplausos aí. Aplausos do público que anda por aquí. Case soy. Vou chamar ao regidor do... Está tímido, o público está tímido. E agora chega o momento de resolver esa conta pendente que tiñamos. Imos refrescar un pouco a memoria. Xaneiro 2022, Benidorm Fest, as Tanxogueiras parece que van ir a Eurovisión, pero xurado, Benidorm Fest, Chanel, en fin, que gaña Chanel. Xente, sobre todo en Galicia, molada polo tema. Entre las Ledicia Costas, que fixo unha traducción da letra de Slow-mo de Chanel ao galego. Ahora ou así, pois a servidor deuselle por facer unha adaptación da primeira estrofa. E se non me crees ponte aí diante e xa verás. Dalle a gravar, pero quítalle gas. Pero quítalle gas. Non sei quen é esa persoa que sai aí, de verdade. En fin, que iso tivo unha certa viralidade nivel chegar ao lugar. Entón, no lugar, chamaron a persoa para facer unha versión completa desta versión de Ledicia Costas en galego. A quen? Non, sería unha opción pésima. Non estabas pensando as cousas. Chamaron a Fátima Pego, pero sí que convidaron tanto a Ledicia como a min un pouquiño antes de falar un pouco de como se xestará esta versión e demais. E logo pasaban cousas curiosas durante a actuación de Fátima Pego, que eu tiño unha cámara diante, que de vez en cando había un plano contra plano entre Fátima Pego facendo unha performance moi ben, e logo un señor entre a máscara, o pelo e a oscuridade. Teño visto karaokes do Yakuza con máis alegría. Amor, de nada. Sí, a parte máis importante do baile é a parte do señor facendo a guitarra. Está estupendo. Claro, entón había comparativas de baile teuco de Chanel que facían plano, claro. E hai un momento que se cola un señor polo medio así, que a xente non entendía. Non miredes. Entón, bueno, aproveitando que existe o Jazz Dance e que en Jazz Dance teño o slow-mo, quería aquí poñer de peche para hoxe, intentar facer
Ver realmente que tiña que ter bailado iso. Me falta isto. Sí, O sea, non... sin dúbida. Igual podemos bailar outra cousa. Queres bailar outra cosa primeiro No, para no, que no. O slow-mo baile, non ten carro, non existe carro. Mira, Esa perna para arriba. seguimos. Xa esa perna para arriba. Claro, aquí o que fan é que tipo podes facer con calquera dos tres. Eu creo, a eso nos deixou dos facer chai, que creo que sería o seu. Pasa que logo hai un momento que ten un momento que fai o baile este, que fai... No, non fai falta. Iso deixo xo así. Se non, apoyamos aquí. Eu creo que isto como apoio pode ser. Isto, como se entere Lito que hai este xogo, Mañá xa non traballo. os ensaios van con isto. Pode ser. Pode ser. Entón aquí decidirase realmente Quen baila mellor ese tío e bueno. porque isto non creo que... Vai estar reñido. Creo que vai ser man dereita o que pide. Ah, porque isto teño que ter na man. Claro. Entón, vais ver que ten unha bueno, logo o micrófono. ten unha luva vermella, entón hai que seguir, o que vai puntuar é como fan os brazo dereito, o resto por facer, se sae de... O importante é o brazo dereito. Eu creo que sí, a nivel de puntuación sí, logo a nivel de estéticos non está. Mira, aquí está o niño. Let's go. A vais ver como indicativos que vai facendo. Que gusto, Bruno, mentras tanto. A esto sí. Comienza a secundario. Eu nunca estaba ayudando móvil, solo cuando se fue algún momento dentro. Pero non te podo ver ningún. Fue un poco. Mira, hay un trazo ahí. Arriba. Vale, más marioneta por aquí. Joder. Sí. Ahora sí, voy a ir cambiando de... Estoy un poquito de gris, pero feito a... Ah, y quitar a Belena, sí, se lo tengo, ¿sabes? Sí, esto sí, sí, para arriba, sí. Vale, creo que no. Ahora creo que había algo de darle así. Joder, con el Sí, no, esto es difícil, ¿eh? Joder. Sí, esto se fixó antes. Vale, tipo repite. Manrique la vuelta. Sí. Queda ahora zona, ¿eh? Espérate. No. Ahí esto sí. Ay, esto está muy fuerte, yo no. Tranquilo, no vos casi no nos detecta. Así. No se confunda. Vamos empatadillos. Ahí ahora no fallo. Parte versión de Eurovisión, porque en medio de no lo hay, pues no lo tenemos. Vuelve. Vaya. A ver, pues fui otro más difícil, ¿eh? No, pero tirárselo todo, que tirárselo. No, algo así no me permitía tirarlo. No, no sé. No gané yo. Somos dos. Por poquinho, 3089. Déchelo todo. O sea, solo a caída esa, en picado, eso foi... Eu creo que foi unha vez que hai unha que me sabía, porque me antes. Pero bueno, Porque tú tuviérachelo antes. porque Eso non vale, para asegurarme que funciona. Eso non vale, eso non vale. No, aquí houve tongo. Quero repetir. No. Pero bueno, pues mira, que é unha cousa Oye. pendente que tiñamos así en la distancia. Pero estuvo divertido. Tenéisme que pillar estos trocos. Esto faz cardio, Mira, aí chepa, kilocalorías, así que Cero. cero porque non conto
momento, porque non nos contou a vida que llevaba antes. Pois Fátima Peo, Pois un placer. graciña por deixar todo, porque é esa persoa que máis sudou ali no recuncho, máis a de Pili Papín pasando o sonido. Bueno, tamén por Pico Bobili, que dao sempre todo. Pois un placer estar aquí, a verdade que sí, moi divertido, a pesar de eu regreso, como dicía ao comezo, non ser unha gamer experta, pero pasei no ben e non descarto meterme aquí neste mundinho, porque está interesante. Pois nada, senón algún día tens así gustos que teñas de cine ou demais e buscamos vídeos sobre o que te encaixe. Por tanto, Feito. Pois nada, Gracias. E vemos, xa sabes, na Panorama, sabes, por todos os sitios e en Perro Plate. Chao. E ata aquí a temporada número 4 de Recuncho Gamer. Deixadme un par de minutos, pois eso, para facer un peche así desta temporada, porque a verdade foi unha temporada un pouco tola de máis do que contamos. O sea, se me din fai 10 meses que iba a pasar por aquí Grande Amore, referente da música galega que flipas, Pili Pampín, que xa é patrimonio nacional, poder facer aí unha broma, unha cousa rara cos do que estivo moi chula, que logo nos levou ao momento electoral no que estiveron todos os representantes de forzas que están no Parlamento agora viñeron facer shows, que me parece un fito importante, que non coñece formatos noutras idiomas ou noutros contextos políticos nos que pasase iso, e oxalá que sexa unha cousa que poda seguir no tempo e que a industria ou o mundo do videoxogo poda seguir entrando na conversa política dentro do impacto que poida que tivésemos nós, pero aquí se veu a falar un pouco diso, así que quedamos con iso. Sumade ya iso, pois, máis xente, músicos, Hidden, The Rapants, Camaño Ameixeiras. Moita desta xente levou premios Martín Kodax ou foron finalistas, quero dicir, igual teño que cobrar un royalty por pasar por aquí, que iso parece que revaloriza. Que máis, Touriñán, Sonia Méndez, en fin, xa só por esa sección esta temporada foi unha pasada, pero logo ainda por riba o podcast a un ritmo bastante bo. Creo que a temporada que máis podcast fixemos, empezamos no 45, rematamos no 73, son uns 29 capítulos, creo, e o que nos aforramos en terapia e demais é unha cousa xa bárbara. Tivemos un arranque demais con ese micro podcast de 33 capítulos que é un día un xogo, que non está desbotado de que se volva a facer, pero sí que supoñía un esforzo semanal, xa non diario, senón semanal, tanto de coordinación como de elaboración do podcast, que imos intentar darlle viabilidade de alguna forma, pero ata que non teña unha viabilidade, pois de momento queda aí un pouco en repouso. Se non o coñecedes, creo que é moi recomendable. Honestamente, creo que é un produto de podcast que está a un bo nivel, ten que gustar a materia e demais, pero creo que é un produto, estou moi contento, moi satisfeito co que hai, e que creo que non existe moito formato semillante a este. E logo sumamos vídeos como pois o de pratos combinados e outra serie de cousas que nos pediron os Patreon, que, falando de viabilidade, pois graciñas ao gran que puxo cada un dos Patreon que estiveste ao longo desta temporada. Agora en xullo e agosto paramos aí o patronismo, pero sí que temos unha serie de vídeos pendentes que vai ser un pouco tamén a noso campo de probas para este verán, porque neste verán sigue Recuncho. Faremos unha serie de directos durante xullo e agosto, unha serie de pequenas probas olímpicas que me facer nós, pois pasar tal videoxogo cunha soa moeda de recreativas, ou facer un speedrun, o sea, un fumecarozar de algún xogo en concreto. Isto iremoslo preguntando por redes, @recunchogamer e todo isto, para ir confirmando ese horario de probas que faremos neste final de xullo, comezos de agosto. E polo demais tamén, pois moi contentos cos recoñecementos deste ano, como foi levar o premio Youtubeiras e tamén ser finalistas en premio Canle Pioneira, e tamén polo recoñecemento do Mil Primaveras, que premio Recuncho como proxecto que fomenta a normalización da lingua, neste caso no ámbito dos videoxogos. Que pasará ca temporada vindeira? No verán iremos dándolle forma tamén un pouco ás posibles cousas que podan ter continuidade neste ano que ven. De momento, estaría ben montar unha supercopa das 4 persoas que quedan primeiras no Sonic. Xa aviso a Fátima, a Grande Amore, Xanma de Rapants e Eric, un rapaz tranquilo, para que igual montamos aí un torneo de verán. E así xa comezamos con iso. E logo onde nos leve. Sí que vai haber dous fitos a finais deste ano relacionados co Recuncho que seguramente marquen un pouco o que vai ser a temporada 5. De momento pouco máis podemos contar, que o que está anunciado que hai unha cousiña que estamos trabalhando co CRTVG relacionada con videoxogos en galego, e outra cousa que estamos cociñando que en canto podamos saber e contar máis, porque ainda tamén está moi verde, daremos de todo bombo e esperamos que abra cedes co maior dos cariños. Así que nada máis, graciñas como sempre por estar aquí no Recuncho Gamer. Se é a primeira vez que ves aquí, porque cadrou, pois tes como 300 e pico vídeos con calma para ver durante todo este verán. Por exemplo, o podcast dache para xullo e agosto poñerte un cada día. E se non, mentres vémonos de cando en vez por aí no Twitch e máis cousiñas. Por exemplo, mira, este luns imos ir a roda de prensa de PC Fútbol, que temos convocatoria, estamos medio acreditado. Básicamente imos preguntar se vai sair o xogo en galego, cando saia, se que sai, xa sabes como é isto.
Nada, iso, que vos verán. Saúde de Iago Gordillo e coidadevos. No recuncho, miles de xogos pra falar. No recuncho, canto por diante por xogar. No recuncho, de todos menos Cyberpunk. Xa non ten bus. Que? Xa non ten bus. Patreon, Patreon, se non apoias es Patreon.